A Garda Civil ven de desarticular unha banda acusada de ameazar, extorsionar e mesmo agredir a empresarios da zona de Boiro exixíndolles supostas débedas de ata 100.000 euros. A operación bautizada como Foelca xurdiu tras a denuncia presentada en decembro de 2024 por un empresario boirense. Segundo manifestou ás forzas da orde, uns individuos exixíanlle unha deuda superior aos 100.000 euros, desacougando mediante ameazas e violencia. Durante a investigación detectouse que o suposto líder da trama contratara persoas para desplazarse dende Cádiz ata a Coruña para intimidar así á vítima. Outras investigacións determinaron que tamén ameazaron á filla doutro empresario de Boiro e que este, temendo represalias, chegou a facer varios pagamentos de xeito forzado. Tras os delitos mencionados, 3 persoas atópanse agora como investigadas. E preséntase así un caso grave de criminalidade organizada con delitos que inclúen extorsión, lesións, danos e ameazas. A operación foi dirixida polo equipo territorial da Policía Xudicial de Noia e contaron coa colaboración de corpos de policía de distintas provincias, feito que resultou esencial para a desarticulación.